É que hai unha frase que se repite moito tamén, pero somos porque foron, entón é que. É que é o que permitiu manter esa tradición. Quero dicir, se non foran elas, e pois non o verbalizaran, non o pasaran a outra xeración, na que era moi importante a comunicación verbal e pasalo de forma oral porque non había como registralo. Entonces, si eso se chegara a perder, sería imposible chegar ao punto no que estamos agora e conocer a nosa tradición como a conocemos agora. Sería algo moi distinto e habería uns vacíos aí que nunca saberíamos que existían. É un valor incalculable, entonces é impresionante que este ano se lles dedique a elas. Ademais tamén é un acto de xustiza con toda esa memoria que souberon transmitir e que, quero dicir, que ademais penso en Severina e teño a súa imaxe na cabeza que dis, pois menos mal que agardaron e menos mal que tiveron a bondade e a xenerosidade de querer compartila e non de gardala solamente para elas e que, pois, grazas a esa memoria é que agora tamén se está vivindo como todo este rexurdimento E esa necesidade de comunidade de contarnos as cousas así, que debería estar de moda de novo, contarnos as cousas así, cantándolas. Esta xente, moitas das informantes, en moitos casos non sabían nin ler nin escribir, facían auténticas poesías, é dicir, eses dobles sentidos, esas rimas, é dicir, a métrica, é que aínda hoxe en día nós non nos acordamos do que fixemos onte e esa xentiña ao mellor escribeche pois unha folla enteira chea de coplas e aínda se acordan, coplas que ao mellor deixaron de cantar cando emigraron ou casaron, é dicir, ao mellor hai 40, 50 anos e aínda se acordan delas, non? Sempre dicimos que para nós é unha absoluta alegría ver a todas esas nenas e nenos nas primeiras filas cantando coas súas pandeiretas, vamos, eu sempre digo, firmamos máis pandeiretas xunto con Sanín, que eu que sei, e me gustaría pensar que isto vai a ter como que vaya, non Un nós, poso. sino toda esta escena que está acontecendo, que vaya a deixar un pouso efectivamente e que detrás de nós virán moitísimas, bueno, ao lado de nós máis ben virán moitísimas outras.